moi bo día. Convocamos esta rolda en vésperas ao 25 de novembro un pouco para falar sobre as múltiples violencias machistas que padecemos as mulleres e tamén para explicar unha serie de iniciativas nas que levamos tempo traballando e que tamén vamos a registrar estas semanas. E ademais pensamos que é moi máis importante que nunca colocar o feminismo e os dereitos das mulleres no centro, porque levamos tempo vendo como o discurso reaccionario da extrema dereita, encabezado por Vox, pois cada vez vai estendéndose máis e collendo máis posicións. E é verdade que o Partido Popular argumentou, e vímolo neste pleno, que Vox non está neste Parlamento, pero a nos preocúpanos e moito porque están marcando a axenda política, pretenden facernos retroceder nos nosos dereitos moito, e onte sí recoñeceron que houbo un pacto con eles, algo que se pode volver a producir nas vindeiras legislaturas, algo que na nosa opinión sería moi preocupante, e porque ademais escoitamos declaracións por parte do Partido Popular pois tremendamente machistas no pleno destes días, non? Ademais, vimos de coñecer que xustamente é o Partido Popular o que legitima a presencia de Vox na mesa do Congreso, están indo da man con eles, algo que nos parece moi preocupante, porque non deixan de ser os que están, pois, bueno, gritando el a por ellos, non? E nese a por ellos, pois somos as mulleres unha desa parte que nos sentimos pois tremendamente ameazadas. E onte, como digo, creo que se fixo visible a verdadeira cara do Partido Popular coas declaracións de Feijóo, que na nosa opinión son totalmente intolerables, falando como único representante das mulleres galegas, falando en termos de propiedade e de suposta protección, e tamén falando de que non é un problema político. Na nosa opinión, estas declaracións son intolerables, esperamos que rectifiquen, e tamén, a pesares de que levamos vendo como se aprobaron algunhas iniciativas e nos saudamos como positivo que se den pasos adiante en iniciativas que poidan facernos avanzar, o problema é que nesta década de goberno vemos como moitas veces estas iniciativas non se cumpren, ou a propia legislación en materia de igualdade e de violencia machista ten enormes incumprimentos que nos parece moi importante, non? Presentaron unha iniciativa que pode vender moi ben no papel, neste caso, por exemplo, para falar da trata, da explotación de mulleres, pero vemos unha tremenda incoherencia cando, a mesma vez, teñen un silencio cómplice en casos como o caso Carioca, e a mesma vez o propio presidente deséxalle sorte, non, a Miramontes, que foi cando foi detido por suposta financiación desta rede de trata de explotación sexual. Entonces, vemos como moitas veces non sirve as iniciativas que presentan, tamén aproveitan pois as datas do 25 de novembro, as datas de marzo para falar de igualdade, pero nos creemos que falar de igualdade é importante o conxunto do ano, non únicamente nestes meses, e ten que atravesar pois a política do goberno de maneira transversal. Como decía, moitas das iniciativas que presentamos teñen que ver coa propia legislación, para que se cumpra a legislación en relación cos medios de comunicación, insistir en que se cumpra a legislación e os códigos de autorregulación, porque parecenos que non se está a facer de ningunha maneira. No que ten a ver coa rede de acollemento e coa rede dos CIMs, creemos que non hai os recursos suficientes e que, de novo, escoitamos moitas promesas, pero en toda esta década nin se aposta por novos perfis profesionais, nin se amplía pois outro modelo de rede de acollemento, vivendas que sexan que favorezcan o empoderamento e a autonomía das mulleres. En relación cos plans de igualdade, parecenos moi grave que a Xunta incumprira a legislación dende o ano 2007, ata este ano non empezan a pôr en marcha un plan de igualdade, e agora non están negociando este plan de igualdade. Pretenden impoñer un plan para a Función Pública de Galicia, como digo, máis de 10 anos despois da legislación do que tiñan obriga de ter este plan aprobado, e están pondo en marcha un plan sin negociar coa representación sindical, incumprindo o que marca a propia legislación, están incumprindo os prazos, están incumprindo a formación da comisión, teñen eles maioría sin contar coa representación das traballadoras, e parécenos pois un exemplo moi grave de como actúan con esta cuestión. O mesmo se falamos de precariedade, de fenda salarial, de desigualdade económica. Nos últimos tempos están saindo á luz moitos casos, non é unha novidade, pero as eventuais do Sergas, as traballadoras do consorcio, das residencias, as traballadoras da limpeza, son
das mulleres que soportan maiores grados de explotación, de precariedade e que teñen imposibilidade de conciliar. Entón, é imposible que nos creamos que o Partido Popular vai apostar por realmente acabar coa fenda salarial, acabar con estas desigualdades cando xustamente as traballadoras que dependen directamente deles pois teñen esta situación tan preocupante. E, por último, tamén nos parece moi preocupante a situación no que ten que ver coa linguaxe non sexista. A legislación tamén é clara, pero non se está cumprindo. Nin o propio regulamento do Parlamento nos nomea as deputadas, nin sequera moita legislación noméanos as mulleres, e onte vimos dous exemplos que na nosa opinión son moi graves, porque cando se falaba de temas que afectaban exclusivamente as mulleres, nin sequera maioritariamente, sino que exclusivamente as mulleres, incluso nese momento os deputados do Partido Popular e o propio presidente fala de os futbolistas, os homes, e exclúen as mulleres de novo. Para nós é moi importante porque o que non se nomea non existe, levamos décadas sendo invisibilizadas e creemos que é moi importante. É verdade que sempre que falamos de igualdade apelan á unidade e nós temos que decirlle que seguiremos traballando por todas as propostas que poidan sair adiante, pero non entendemos a unidade con quen está facendo todas estas cuestións, todos estes incumprimentos reiterados da legislación, e non entendemos a unidade cos que están pactando coa extrema dereita. Dixemos onte e creemos que non se pode, ou se pacta coa extrema dereita ou se pacta coas mulleres. As dúas cousas, na nosa opinión, son incompatibles. O Partido Popular está deixando claro con quen quere pactar e cales son os seus socios preferentes, e entendemos que eso deixanos fora as mulleres. E xa, como digo, é importante que a igualdade este de maneira transversal. O ensino é un eido fundamental e neste sentido presentamos varias iniciativas que vai presentar Luca. Como temos dito en numerosas ocasións, nos pensamos que a escola é un piar fundamental, ten que ser un piar fundamental de loita e combate diario contra as múltiples violencias machistas. Por iso temos presentado numerosas iniciativas e seguiremos presentando numerosas iniciativas nesta materia que podan achegarnos o ensino igualitario que precisamos. Neste senso queremos reivindicar o paso adiante que demos onte neste Parlamento, conseguindo a aprobación dunha iniciativa para a incorporación da educación afectivo-sexual nas aulas de ensino dende os 3 anos ata a etapa universitaria, adaptado, por suposto, a cada unha das etapas educativas, tal e como recomenda a UNESCO. A necesidade de recuperar este tipo de contidos antes incluídos naquela asignatura de Educación para a Cidadanía, que lembramos perfectamente o Partido Popular se encargou de eliminar, era unha reivindicación permanente do movemento feminista, unha reivindicación reiterada polos corpos docentes, polos sindicatos, polo profesorado, polas familias, polo movemento estudantil que cada 8 de marzo insiste en que hai que avanzar nun ensino igualitario. Por lo tanto, estamos satisfeitas, é un éxito de toda esa xente que leva reivindicando moito tempo que hai que abordar este tipo de contidos nas aulas de xeito obligatorio, que non dependa nin da crenza da familia, nin da crenza do equipo directivo, nin da cor política do goberno. Isto é moi importante, porque precisamente o pacto o que facía referencia a Paula, que asinou Vox co Partido Popular en Andalucía, explicita que este tipo de contidos, se as familias non lles gusta, quedan fora. O que nos parece unha auténtica barbaridade, polo tanto, que onte o resto dos grupos políticos nesta Cámara dera un paso adiante para comprometerse con que a educación afectivo-sexual diversa, feminista, vai estar nas aulas de xeito obligatorio, parécenos un paso importante no que hai que afondar. Mais temos sobre a mesa outras iniciativas nesta materia que presentamos estes días e iremos defendendo nas seguintes semanas nos plenos e nas comisións. Falamos, por exemplo, do desenvolvemento dun plan de patios coeducativos. Unha das liñas de reflexión do feminismo dos últimos anos é como o espazo ten consecuencias directas sobre a estrutura de poder. Neste senso, cando botamos unha ollada aos patios dos colexios, é moi claro como o espazo central está ocupado por os xogos de pelota tradicionalmente protagonizados polos nenos, e como eles ocupan o espazo central e para as nenas quedan espazos residuais, menos importantes, con menos visibilidade, para que desenvolvan outras actividades consideradas secundarias. O que propoñemos é que a Consellería de Ensino desenvolva un plan de patios coeducativos e inclusivos que facilite xogos educativos
nos que todas as nenas e nenos podan participar. Isto estáse facendo xa nalgún sitio do Estado, estánse desenvolvendo iniciativas semellantes en algún lugar de Cataluña con importantes éxitos. As iniciativas poden como ir de habilitar espazos verdes, hortos educativos, pintar no chan taboleiros para xogar a mariola, outras en raya, etc. Outro punto importante no que temos que insistir no sistema educativo é, por suposto, a erradicación dos concertos machistas que segregan o alumnado. Témolo defendido en moitas ocasións e imos insistir. Non se pode estar ao mesmo tempo dicindo que se está coa igualdade o tempo que se financian centros machistas que segregan o alumnado, que atentan contra o piar máis básico de calquer ensino democrático, que é a coeducación. Polo tanto, dicímolo e imos insistir ou coa igualdade ou cos centros machistas que lles din as nenas que elas teñen que ocuparse a sus labores. E, por último, queremos reivindicar, presentar unha iniciativa encamiñada a loitar contra as violencias machistas vinculadas coa menstruación, un tema que a día de hoxe sigue sendo tabú, que ten tamén unha faciana económica na que pensamos que debemos prestar atención. É importante que atinxe especialmente as nenas, as mozas, as mulleres máis desfavorecidas, máis vulnerables, que teñen dificultades para sufragar o custo dos produtos tradicionalmente considerados de higiene femenina que, segundo estudios recentes neste país, implicarían ata uns 5.000 euros ao longo da vida fértil, unha cantidade que a ninguén se lle escapa que é bastante elevada, pero non só falamos dunha cuestión económica, é que o uso normal de tampóns e compresas ten un impacto claro sobre o medio ambiente, hai numerosas alertas de grupos ecoloxistas da cantidade desmesurada de residuos que se poderían reducir, o consumo normal de compresas de tampón supón uns 300.000 kilos de residuos ao ano por persoa. Esta suma é como para reflexionar, 300.000 kilos de residuos por persoa que se poden reducir apostando por métodos alternativos, nomeadamente a copa menstrual, que nos entendemos que favorecería o autocoñecemento das nenas, farías empoderarse na súa toma de decisións, tendo información ao seu alcance das diversas opcións que hai para a menstruación, e tería menor custo económico e, polo tanto, sería tamén unha alternativa máis ecolóxica. Por iso propoñemos que se promovan charlas educativas nos centros de ensino sobre os diferentes produtos menstruais que a día de hoxe fan as grandes empresas para promocionar os seus produtos e lucrarse económicamente. Nos entendemos que debe ser a administración a que se ocupe disto sin ningún intento lucrativo, senón de informar as nenas e as rapazas e dotar de xeito gratuito a todas as nenas que cursen estudos na ESO dunha copa menstrual. Estas son algunhas das iniciativas, dicía, nas que queremos facer fincapé hoxe, a beira do 25 de novembro, que seguiremos defendendo no Parlamento e que agardamos poidan suscitar o apoio doutros grupos. A mensaxe é clara: na loita contra as violencias machistas, recursos para poder financiar os programas, abonda xa de boas palabras, recursos e compromisos políticos claros, como dicía Paula, ou coas mulleres ou cos que están en contra dos dereitos das mulleres. As dúas cousas ao mesmo tempo non se poden. E a nosa mensaxe para o Partido Popular de Galicia é clara: nin falan en nome das mulleres de Galicia, hai 24 horas que estamos esperando a disculpa do presidente da Xunta de Galicia, chega tarde, non pode falar en noso nome, dende logo exiximos que non negocien nunca cos partidos que pretenden negociar cos nosos dereitos. A igualdade nin é opcional nin pode negociarse. Se tedes calquera pregunta. Últimamente estamos vendo que hai bastantes diferencias entre nós, igualdade, de xénero, eso afecta a poder quitar a comisión permanente de igualdade? Bueno, nós seguimos traballando no marco dese futuro pacto galego e de momento non está afectando ao traballo que facemos, pero nos a mensaxe que lanzamos aquí, que lle mandamos no pleno, é a mesma que llevamos a decir a porta pechada cando negociemos. O pacto galego, se sai adiante, ten que ser con recursos e con compromisos claros, e dende logo dentro deses compromisos ten que estar o compromiso de non pactar coa extrema dereita,
Non pode ser que o pacto quede nun papel que despois non se cumpla. Xa temos legislación moi avanzada neste sentido. Entón, de momento seguimos traballando e nos faremos todos os esforzos, por suposto, para que o pacto galego pois que poida salir un pacto verdadeiramente, pero o Partido Popular é o que está demostrando que non ten realmente esa intención de facer algo que realmente defenda os dereitos das mulleres.